Vale, pois tócame presentar o último coloquio da mañá. Neste coloquio abórdase a importancia de coñecermos o significado dos textos na tradición oral que interpretamos, a pertinencia ou non de seguir cantando determinadas coplas a día de hoxe, así como a necesidade ou non de seguir creando e popularizando outras novas que baixo a mesma estilística axuden a actualizar este importante corpus literario. E con isto mesmo presento o artífice tamén destas xornadas, que é Guillerme Ignacio Costa, diplomado en Educación Musical, bueno, é do Morrazo, importante dicilo, do 78, diplomado en Educación Musical na do Morrazo, pandereteiro, compilador e mestre de canto tradicional dende o ano 98. Participa como asesor musical do programa Alalá na TVG entre o 2009 e 2013. Ten producido unha serie de traballos musicais protagonizados polos propios portadores da tradición oral, como o gaiteiro José Fernández Canosa, as pandereteiras de Barro de Arén ou as pandereteiras de Toutón. En 2016, xunto coa etnomusicóloga viguesa Xulia Feijó, forma o grupo de traballo arredor da tradición, publicando en conxunto o libro disco Mulleres de Gargamala, Cantares de Tradición Oral. En 2022, edita a monografía Damas e Jaláns no Entruido de Nerja, unha danza no Entroido do Morrazo, feito pola Saga no 2022. Investigación que serviu de base para recuperar esta danza tradicional no 2023. Presentamos a Chisco, xa que estamos? Presento a Chisco. Porque temos o obradoiro pola tarde. Pero non, deixo pa tarde, así. Sí. Pois presentámoslo pola tarde. Que vai haber máis xente pola tarde para vingar, é certo. Quen eres ti? Eu son... Pois a miña esquerda Chisco Feixao, xa coñecedes, e despois pola tarde, pois... O meu currículum, participei nun tema de Campallou cantando con este home. Punto, se acabou. Aí empezaron moitas cousas. Aí empezaron moitas cousas. Bueno, pois nada, imos aló entón. Non sei moi ben si o millor será que sigamos un pouquiño co fío que traíamos, porque realmente a idea deste coloquio é continuar un pouquiño co tema do significado das cantijas, pero traendo un pouco, vale, baixo do punto de vista da utilidade, vale, da importancia de sermos conscientes ou non do que cantamos e as implicacións que iso ten. Parecevos, entón? Como había persoas que querían falar, se queredes empezamos por aí. Temos un micro para as persoas do público? Non, apoio polos vosos. Pois tiramos así. Hai que erger a vos. Patri, queres empezar? Respecto das coplas, non? Penso, e me gustaría compartilo con vos, porque recollestedes moita xente maior, que o falaba con María antes, co bravío que cantaba esta xente e a forma de tocar a pandeireta, o das coplas que nos abriches a mente, xa traíamos aberta, pero non la abriches moito máis. É o que dice Chisco, agora había coplas aí que eu canto e digo, ostras, é tal cual o que estás dicindo, e non caes niso, non? E eu penso que a rebeldía, o seu psicólogo das mulleres, eu penso que era ese bravío tocar. O que decían, claro, elas decían o que podían, non podían ser feministas daquela. Entón, a súa forma de ser feminista, penso eu, desde o meu punto de vista, que era a súa forma de tocar con súa raiva, e non é tanta raiva, pero que tocaban con forza, que últimamente cada vez tocamos con menos forza, que non sei que pasa. Entón, eu hoxe, pois, facía moito tempo que non tocaba en plan pandereteira, me apetecía moito bien, e con eses vídeos que estuvemos vendo, pois vin que tocaban con forza, tocaban con bravío, tocaban con... E creo, a miña conclusión, que elas cantaban eso, porque era o que podían cantar, e que a inversa tocaban con forza, non? Eso é a miña forma de pensar, pero quero que me digades vos o que pensades deso, ao respecto. Veña. Quen? Empezamos por aquí? Queredes opinar sobre isto? Bueno, eu creo que hai máis
hai máis cousas que influen en que se tocase así, e sobre todo entendendo que de algún tempo o normal e o habitual era que tocasen de dúas en dúas, non máis, porque o que era interesante era bailar. Entón, de dúas en dúas, tú tiñas que ter unha presencia. Tú, hoxe en día, cando vas a facer unha recollida, hoxe en día xa é máis complicado, pero cando xuntabas daquela, pois, 20 mulleres, daquela non nos decatábamos de que estaba xuntando mulleres que algunha, a máis nova e a máis bella, levábanse 30 anos. Había unha muller de 60 e unha muller de 90 que non cantaran xuntas de novas na vida, po baile. E o mellor xuntábanse a 12 e a 14, para logo poder ir ao lugar tamén, representando esa parroquia. Nesa hora, elas tocaban como sabían, con esa potencia e esa forza, 12 personas, mima bendita, pero hai que pensar que eran de dúas en dúas. Eu creo que moitas veces a terapia estaría máis en que non hai mellor terapia que rirse dun mesmo, e botar estas cantigas con coñecemento de causa, para a miña forma de ver, humilde, era unha maneira tamén de terapia de decir, estou me rindo de min, estou falando da realidade cun sorriso amplio e porque tampouco me queda outra, porque é a temática que queda. Esa é a miña idea. Sí, porque tamén eu penso que hai cantigas que se botan para reivindicar algo, porque cantando podes decir cousas que non podes decir falando. E se iso acompañas pois con ese bravío que ti decías, non? De tanta forza, tanta rabia, pois é como acentuar aínda máis a mensaxe, non? Pero penso que por aí pode andar a cousa, sí. O sea, que as pandeireteiras de algún xeito eran reivindicativas. Ás veces sí, ás veces din cousas cantadas que non se poden decir falando. Como, por exemplo, cando falan da mala vida das casadas, non? De solteira era todo moi bonito, pero despois de casada empezaba unha vida moi mala, moi realmente mala, e se aínda dabas cun home que mallaba en ti, en fin, non? Entón, esa vida era moi mala, e moitas veces cantaban e denunciaban a mala vida das casadas, non? Por exemplo, eu que sei. Si, eu caseime a pedreime, ficen como a mal casada, de solteira, roupa nova, de casada e remendada. Ou o mar tamén ten muller da mar e a playa, bate nela cando quer, non? Aí bater xa poderíamos metelo en si é físico, maltrato físico ou tras ou sexo directamente. Poden ser as dúas cousas, non? As dúas cousas, pero co rollo da violencia polo medio, que é o problema. Existe a versión light tamén que cantan Vi canela canto quer. O sea, existe tamén a versión, digamos, a bonita, a máis romántica, non? A máis unha cantiga de amor que de... Sobre isto, se me permitides un pouco enfocar por onde vos comentaba antes, creo que o máis fundamental, temos un problema aí con cosas que caen, acho que o fundamental é decatarnos de que cando cantamos e cando cantaban, é dicir, lembrade, non? Cantamos porque cantaban, porque cantaron, seguimos, a tradición segue en nós. Iso é interesante, non estamos facendo unha reflexión museística, estamos facendo unha reflexión para traer ao día de hoxe, por lo menos é a intención, non? O que acabamos de dicir é, cando cantaban, dicían cousas que querían dicir. Isto é fundamental. Temos que ser moi conscientes de que hoxe, moito menos polo tema escénico, no cal temos a primeira, a segunda, a terceira, a cuarta, a quinta copla e xa está. Pero iso é unha cuestión moi moderna que non se corresponde coa tradición. Coa tradición. A tradición, temos unha serie de coplas na cabeza e ímolas botando. Isto é como funciona. Como funcionou e como, bueno, debería de seguir funcionando, non? Para ben ser. Deixo aí a idea. Onde quero chegar é a que temos que ser moi conscientes para encamiñar ben este debate de que cando cantamos estamos dicindo cousas e entón a pregunta é que queremos dicir. Por exemplo, como abordamos, se vos parece que plantexe unha das cousas que trouxen, que poñen riba da mesa que plantexaron bastante. Que facemos coas problemáticas derivadas da concepción machista da sociedade tradicional? Que facemos con esas cantijas? Onde está o límite entre copla e disputa entre sexos? E que pasa con esa construción da imaxe feminina nas coplas de tradición oral? Empecemos. Veña.
Se iso non existise, eu non estaría aquí. Tendo esa base. Porque a mí o que me interesa saber como era a sociedade. Se non tivésemos todo isto, non saberíamos de onde veñen os lodos que temos agora que veñen daqueles barrios. O sea, a sociedade que temos é como é, porque a sociedade que tiñamos era como era. Se non tivésemos literatura oral, non saberíamos como era a sociedade daquelas. E dai que teñamos que cambiar cousas. Volvo a dicir que a nosa historia facémola nós. Entón, a partir de agora podemos repensar, podemos formular e podemos quitar cousas. Pero que quitar e que deixar? O sea, hai cousas que nós... Pero que a plantear? De cambiar as cantigas? Espera que acabe o razonamento, por favor, non interrompades. Eu non digo nada de cambiar nada, porque o que tiñamos é o que nos fai saber como éramos. Pero igual temos que repensar, levar os escenarios certas coplas que igual están ensinando a rapazada máis nova, temos aí unha. Como é unha sociedade que non queremos que sexa? E deixo aí, porque eu non vou a cambiar nada dende a miña individualidade, pero igual sí que podemos pensar que é o que dicimos e que é o que queremos dicir, porque se queremos unha sociedade diferente, igual hai que calar certas cousas. Eu teño unha preguntiña para ti, despois desto, porque por facer un pouco de abogado do diaño... É necesario. Sí. Claro, eu estou moi de acordo, de feito, no meu traballo discográfico as letras refíxenas todas, falo dunha relación homosexual, dun xeito que quería tamén que parecesen cantigas antiguas, o sea, todo así rebuscaito e todo moi bonito. Sí, señor. Pero si esta historia que estamos vendo antes dixeche, que ocurría mesmo no mundo medieval, que faríamos se asistimos a un concerto de cantigas de Martín Kodax? Exactamente o mesmo. Ao final estamos mostrando como era unha sociedade. Para min o problema ven que agora mesmo non se fan foliadas con cantigas de amigos. No. Entón, sí que se fan foliadas coas cantigas que recollimos. Bueno, que recollestes, eu non recollimos. Entón, ata que punto nós podemos seguir votando ou non coplas nas que se fala literalmente de violación, literalmente de maltrato, como algo normal, e como algo do que nos rimos e que bailamos, porque estamos festexando iso. Entón, aí ven a miña dúbida. Seguimos facendo ou facémolo visibilizando o que estamos facendo, porque isto tamén é outra opción. Votamos algo e despois comentamos, pues mira, está isto, aquilo, pero xa unha foliada convírtese nunha clase. E aí temos que puntualizar que a tradición viva é que facemos todos os días, cando imos ao serán, cando imos as foliadas, e ese é un pouco, eu creo que no que debemos de centrarnos, porque o outro que é o coñecemento da realidade, vale? E ese é un espazo un pouco máis museístico, non pexorativo, senón descriptivo, museístico. Para saber de onde vimos, vale? E que non haxa despois estes discursos, as veces que estamos, no, que a sociedade tradicional era matriarcal, e quedaste en blanco, e cuadros dis, pero matriarcal? En que se basea usted para dicir que era matriarcal? Non? Bueno, pues acabamos de ver que simplemente como andan estas cantijas, pero que pasa co baile vivo, que estamos falando agora, non? Das foliadas, María. Claro, eu podo falarvos do que fago eu, por exemplo, nas miñas aulas, non? Vamos a aprender unha cantiga, como fixemos hoxe con Sabaxans, por exemplo, non? E collo todas, todas, sin filtro, todas. As bonitas, as feas, collemos todas. E despois van á aula. E cando xa teñen unha idade, as alumnas, digo alumnas porque son maioría mulleres, vale? Cando xa teñen unha idade para poder entender certas cousas, pois falamos, pois mira, esta significa isto, eu non o cantaría nun escenario porque estou falando mal dunha compañeira. Isto tampouco o cantaría porque estou facendo apoloxía do maltrato contra as mulleres. Isto tampouco o cantaría porque... Vale, pero sí que falamos deso. No, fai moitas. Entón, eu sí que son partidaria, cando subes ao torreiro a cantar, eliminar esas,
que hai outras moitas moi bonitas, non hai por que facer uso desas, nas que unha muller fale mal dunha compañeira ou se lle diga que hoxe van chover palos por las costillas de algunas ou cousas así, non? Hai outras moitas, podemos... Entón, María, que pasa? Na tradición popular chegará un momento en que chegue, por exemplo, eu teño netos, que chegan a nuestros netos, a nuestros bisnetos, as coplas máis bonitas e que non falamos de o que realmente No, porque nos falamos pasaba. de eso, decimos, mira, esto existe, esto existe, Xa, pero hay ao esto, final y facemos significa unha eso. recollida Bueno, pero que si levamos a outro público. Vale, pero si queremos que a sociedade cambie neses aspectos, eu penso que nós temos un papel moi importante neso. Si queremos acabar coa violencia de xénero, coa violencia machista, non podemos subir o torreiro e dicir que bonita é a violencia machista. Debemos coller outras, hai outras moitas. E ademais, seguramente, penso eu, se a tradición é tradición viva, iremos facendo nós as nosas coplas. Cada xeración irá facendo as súas, coas súas preocupacións, coas súas... Ergue da man, porque igual é máis xente que quere falar, vale? Eu só quería facer un matiz. Eu creo que hai unha escala de cores e logo tamén todo vai relacionado coa sociedade que se está vivindo. Quero dicir, naquel momento, a propio contexto social, religioso, etcétera, pois, e evidentemente machista, pois facía que esas cantigas funcionasen así. Pero estamos a falar de metáforas. Se de repente escoitamos esa mesma cantiga nunha sociedade ahora mismo como agora, pois, por exemplo, eu interpretei de maneira totalmente diferente a que decías tú fora de grabación, que o muiño do meu pai, eu benlle sei o tempero, cando está alto baixalo, cando está baixo erguelo. Moi posiblemente naquel momento falaba da sexualidade ou dun abuso paterno, e eu hoxendía interpreto como ten un carácter que nela virgen, pero yo me lo llevo a de calle. Sí, ter a julla de marear. Porque ter a julla de marear, por exemplo, quero dicir, algo que nun momento significou algo tan profundo, porque as claves de uno las tete, algo, os muiños son lugares húmidos, Lo tienen todo. Que? Os muiños teñen todo. Sí, os muiños eran... Sí. Bueno, pois entonces eu creo que hai moitísimas que son absolutamente reciclables, sempre cando a túa intencionalidade este dirixida, hai outras que non teñen por onde agarralas. O sea, o cura vendeu a burra por non lle dar a cebada, e agora vai os enterros a cabalo da criada. Isto, por moitas voltas que lle deas, creo que non hai tal. Que pasa? Que son cantigas que tamén entran dentro desa liberdade de expresión do humor. Iso é. Tamén aquí había que plantexar un pouquiño ata que punto entra a liberdade de expresión, o sarcasmo, o humor, porque realmente as cantigas que falan de curas e criadas, para a miña forma de ver humilde, deixaban en un mal sitio as criadas, pero os curas tamén os deixaban finos. Os curas peor. Os curas peor. Porque eran autoridade, verdade? Que era unha autoridade ríaste, diles, o sea, non había eso. É a miña forma de velo. Hai cousas que son obvias e evidentes, e tamén hai outras cantigas que son reivindicativas, como dices tú, e vou dicir unha así moi bonita, moi de Vigo, que diz que a cona non ten fundo, mas a cona fundo ten. Se o carallo non lle chega, a cona que culpa ten. Iso é. Queredes opinar algo máis sobre o tema, por exemplo, da intención que lle deamos ao que estamos a cantar? É dicir, realmente pode condicionar que unha cantiga sexa máis ou menos aceptable segundo como nos interpretemos ou intención. Digo, porque é un concepto que acabas de sacar, non? Segundo a intención que lles deamos, estamos de acordo con iso ou, bueno, haberá casos, non? A ver, eu creo que toda a literatura depende da intención coa que ti a leas ou escoites. Isto non deixa de ser literatura. Polo tanto, a intención que tes ti no momento de escoitala vai influir en como ti entendes iso. Pero, volvo a dicir que do que sabemos ao que intuímos, hai cousas que podemos cambiar.
Sí, sí, Claro. por suposto. Eu normalmente fago de abogado do diaño, pero estou totalmente de acordo. No, eu creo que o fundamental e o libro de Mariño Ferro é máis pois o traballo de TT e o, bueno, algúns máis que hai por aí, sí que nos dá unhas claves que temos que traballar e temos que popularizar. Temos que, entre todos como colectivo, entender que hai unhas claves que son moi claras e que todos temos que entender, que coñecer para realmente poder interpretar mínimamente, non digo facer todos un traballo, ¿no?, profundo, pero creo que ese choio colectivo está pendente. Xia. Dame moita curiosidade, unha posibilidade que non sei se ten resposta, que, segundo nós, agora nos fixamos na forma e non vemos moitas veces un dobre sentido nas cantijas, escutamos unha cantija e dicimos o anillo do dedo, prendino na carretera, e non facemos máis interpretación que é literal. Igual que podemos facer coa lírica medieval, non? Que está tamén xa de metáforas. Hasta que punto non hai unha posibilidade de que nese contexto tamén houvese xente reproducindo esa tradición sen ter 100% claro que había unha metáfora sexual ou si houve un punto no que se perdeu. A cousa é en que punto se perdeu ou se se perdeu mismamente no momento en que descontextualizamos do ámbito do serán, non? E non vemos as cantijas como forma e contido, sino como forma, sabes? Unha pregunta moi interesante, Xia. Eu, que non me gusta nada falar, había uns códigos, a xente de antes tiña uns códigos cos cuales podía falar con liberdade, dixo moi ben María, que cantando podíanse decir moitísimas cousas, e son códigos que hoxendía descoñecemos, pois, por exemplo, falar dos muiños, ou, por exemplo, falar do ir ao río beber agua. Fun ao río beber agua, na casca da Balancía, nin bebín, nin troio en agua, nin falei con quen quería. Eran lugares para ir namorar, ou ir buscar agua. Ou como, por exemplo, cando se fala de Silva Verde. Silva Verde é, pois que o teu amor é un tarao, un consciente ou unha persona moi noviña, sin experiencia. Prendeu unha Silva Verde na cabeceira da cama. Por exemplo, eses códigos nós non os coñecemos e moitas veces cando nós damos clase e os enseñamos, obviamos un pouquiño esa parte de intentar relatar tamén eses códigos. Unha vez que tes eses códigos, podes ter claro que cantigas ou non cantigas te convén, te apetece e soberanamente, libremente decides ti cantar. Está tamén interesante, como, non sei se hai traballos tamén sobre metáforas afastadas do puramente sexual para Sí, claro. falar por aí, porque claro, como que se deron unha chea de interpretación sobre o sexual e para ter outra lectura, pero agora que ti comentas, non, por exemplo, do que se Silva Verde ou o Toxo Verde, outro tipo de metáforas que non teñen que ver coa violencia, o que nos pode axudar para casi calquera existen centros sobre árbores, o sea, oliveiro pé do río, as oliveiras, os arciprestes das igrexas, que chaman, pues, eso, cada unha vai enfocada casi unha metáfora a un tema tal. O que pasa que o que nos ocupa hoxe un poquinho é o tema... No, bueno, aquí neste coloquio é sobre que queremos dicir con cantar de tradición oral, o sea, xa que é xenérico e o que está dicindo xa é perfectamente pertinente e realmente era o que queríamos falar, non? Eu o que aportaría que tamén outro marco non moi importante que debemos de ter na cabeza é que ti e máis eu xa non nos criamos na sociedade tradicional, entón non temos eses códigos. Claro, meu pai do 50 e pico, e, bueno, pues non había ruadas na súa aldea, pero el coñece os códigos perfectamente, porque se creou nunha aldea, e entón está enculturado. Sabedes que a sociedade tradicional, cando chegaron os tractores, máis ou menos, foi alá. Nos anos 70, foise indo alá. Iso quere dicir que se deixou de transmitir, bueno, a xente deixou de enculturarse dentro da sociedade tradicional, e iso implica que se perda esa cosmovisión e, polo tanto, esa capacidade direita de interpretar pois determinado tipo de imaxes que se transmitían oralmente, pero claro, fundamentalmente pensade nos contos da lareira. Os contos da lareira son 100% imaxes, 100% metáforas, nos cales a xente entendía de que se estaba falando sin dicirlo directamente, e son as mesmas que me correxete se me equivoco, que aparecen nos contos de tradición oral, que aparecen nas cantijas, son prácticamente as mesmas, porque é a cosmovisión da sociedade tradicional galega, por iso é tan guai que poidamos coñecelas. De aí un dito que antes falábamos das costureiras,
que hai un dito que, eso decía a miña bisabuela, decía, xa nai cosía pa fora. Bueno, porque, pero vos imaginadevos os abusos, costureiriña bonita co palacio vai coser, e no medio do camiño xa lle deron que facer. O sea, estamos falando de que eran mulleres expostas, o sea, unha rapaciña de 13 anos ou 12 anos que xa iba a coser por casas de ricos, o máis normal é que acabase preñada do fillo do rico e tuvese que facer tracatrá. Estamos falando de situacións e encima de vivir de vivir ese tipo de vida por gañar un peso, encima de eso as mal vistas eran elas, que se utilizaba unha metáfora de costureira como de mujer de vida fácil. Veña, cousiñas, a ver, erguemos a man. Patri. Tú desde o punto de vista que cantas, ¿no? Tens que sentir e transmitir. Entonces, unha noite non é nada, unha semaninha inteira, eso sí que xa non vamos ao muiño, non? Entonces, eu o que creo estou de acordo con Tete, porque eu penso que a nosa historia do traxe, a nosa historia da música tradicional é moi curta. Estamos a falar de, bueno, moi curta entre comillas, do que a tradicional, non nos metamos aí. Non nos metamos aí, Tonia. Entonces, eu que penso, eu penso que a nosa historia facémola nós, o sea, está guai reproducir o que facían antes, saber de onde vimos, e eu creo que temos que sentir o que cantamos, non? E sentir o que cantamos, pois imagínate, a regueifa. Agora hai mogollón de xente nova que regueifa. E que regueifa, que outro día mirei unhas rapazas regueifando, joder, con la... non regueifa un home contra unha muller, se casaban dous tíos, joder, nesa regueifa, sabes? E dixen, hostia, que bonito que regueifen así, sabes? Porque antiguamente regueifa era un tipo contra outro tipo, pero non había amor, non había cariño. Non sei se me entendes a onde quero ir. A mí me parece guai que falas del diablo, pero eu penso que para crecer no noso e para sentir que somos galegos e que sentimos o país, que temos que, aparte de tocar como se tocaba antes, que temos que vivir o presente, e o presente é seguir facendo máis historia con música e con coplas. Sí, quería... Non credes eso, vos? Eu quería darte por alusión, sí que tes toda razón, que eu, cando fago de abogado diaño, nunca quero tampouco decir que eu este de acordo. O sea, eu plantexo, eso, meto pullas para que, de feito, o meu traballo está pragado de nova creación, falando de todo quanto tema hai. Aparte, penso que é unha forma de enganchar a xente nova. Eu recordo unha vez que me deixou un rapaz e na foliada seguinte no Casco Vello, ali no sitio onde se facían as foliadas, Jesús, como puxen! Entrou pola porta e ragatat, e marchou. Quente! E todas das que tiñas aquí, vai que se chisco, todas das que levabas na saqueta. Cambiándolle dúas palabras na hora. Aí está. Claro. Iso é. Bueno, pues esos son os mecanismos de tradición, tal cual. Eu, solo por encetar xa, porque a mí é o último bloque que me queda de temática, e é xusto que acaba de dicir Patricia, se vos parece podemos abordar un poquinho máis a fondo, que é a problemáticas derivadas da propia desaparición da sociedade tradicional, de que acabamos de falar, é dicir, que pasa coa nosa sociedade? Necesitamos, bueno, dixo aí, que pasa? Que pasa con estas coplas que agora cantamos en contextos diferentes? Bueno, poño un exemplo para que quede un pouco máis claro. Cando saiu, pois, non sei, un dos primeiros discos de Berrogueto, pois decían, cantaba Guadi, para a semana que ven, e dará a miña roza, rejo arriba, rejo abaixo, que a miña vaquiña roxa, e decíame un compañeiro do grupo, joa, para que temos que cantar isto, se xa non haramos nin nada, non? Entón, esa sería a reflexión. Que opinades? E máis, arar, miña vaquiña, rego arriba, rego abaixo... Que podería pasar? Moi ben, non hai máis preguntas? Non hai máis preguntas, señorías. Queres opinar sobre isto? Ou algo parecido? Un pouquiño de todo, vamos a ver. Eu creo que, bueno,
teño xa moitos anos, pero isto na vida esta, na música, nas cantigas, neste ambiente que estamos a vivir hoxe aquí, levo moi poquiño tempo. Eu sou de ciudade, meu pai era daqui de Escobeiro, pero desgraciadamente nunca vivín a vida tradicional, que puden haberlo feito, porque xa teño moitos años para facelo, pero non a vivín castelá parlante desde que era desde que nací, en Vigo, a ciudade, e fai moi poucos anos, bueno, desemboco aquí. E con a música tradicional, con as coplas tradicionales, eu o que volvín posiblemente aos ancestros da miña familia. Descubrín miña tía pandeireteira e de algún xeito vin tamén con outros ollos a vida que tiñan mis aboas aquí no campo e miñas bisaboas, a vida dura. Eu sí que sei que isto ten máis ou menos que facer historia, estamos a facer historia, e xente nova, que posiblemente as cantigas as cambien, e Chisco fai unhos arranxos maravillosos, e cambian moitas cantigas tradicionais, tiven a sorte de ser mi maestre, moitas cantigas tradicionais, dai media volta e soan de distinto xeito. Pero eu insisto, temos que tamén recordar o que pasaban as nosas aboas, o que pasaban as nosas bisaboas, non perder, igual que facemos e tocamos dos mesmos xeitos que estas mulleriñas, cando morran vamos a seguir tocando igual que elas, pois temos que guardar tamén como vivían, como pasaban, que malo facían, e que malo sentían, e que aqueles homes que tamén o facían mal, pero que posiblemente foron criados e educados así, non eran os malos das películas, posiblemente que non, porque non quero facer disto unha maltratar de algún xeito, pero sigo pensando que sí que temos que evolucionar, vale, e facer nosa propia tradición, porque somos xente que estamos en unha movida pois que pode evolucionar, pero temos que recordar sempre o de antes. Eso dende logo, hai que lembrar sempre, que non se pode esquecer. Nos referímonos ao que vamos facer agora, daqui en diante, non? Daqui en diante hai cousas que, aínda sin olvidar nada do pasado, porque non debemos tampouco, e falando das cantigas, hai cantigas que din cousas tremendas, pero que sonan fermosísimas. Dende o punto de vista estilístico, digamos, son fermosísimas, non podemos perdelas, eso sí que non. Pero daqui en diante, cando ti te pos nun escenario e estás de cara a xente, moita xente que estás escoitando, nenos, nenas, xente maior, hai cousas que debemos, penso eu, non cantar. O sea, que queden no arquivo. Que queden no arquivo das cousas que podemos entender, explicadas. Explícame isto, que significa isto, non? Pero que queden no noso arquivo histórico. E que a tradición, eu penso que debe, sí, evolucionar, como ti decías, máis que evolucionar, continuar. Continuar. Hai un proceso creativo no que nunca reparamos e que estaría ben que ese proceso creativo fora en base ao que nos vivimos agora, os tempos nos que estamos, as nosas inquedanzas, as nosas denuncias, as nosas cousas bonitas que queremos decir, non todo ten por que ser reivindicativo, todo o tempo aí guerra, guerra, guerra. Poden ser cousas moi fermosas que queremos decir. Ou sarcásticas, ou o que pretendas. O que ti queiras no momento. Ou tristes. Claro que sí. A xente sobe, por exemplo, con unha cantiga das tanxugueiras de aboda, iso é desgarrador. Pero ten que saber como vivían as nosas bisaboas, as nosas aboas. Ben. Eso hai que saber. Eu, perdón, traballei con un rapaz de Madrid que decía esta cantiga, que bonito, as estrelas, ai, ai. Recordas, miña meniña, aquela noite de Bram? Ti mirabas as estrelas e as pedriñas do chan. Tracatará. Pero estilísticamente moi... Claro, é o que decimos. Bueno, pero esta non ten mal ningún, porque ademais de ser bonita, pois di unha cousa bastante agradable. Sí, a ver, porque outra cousa que a muller tamén, puides estar arriba ou de lado, vale? Eso é aparte, pero... Ben, ia a dicir... Hai unha rapaza... Por iso digo que... Ela miraba as estrelas de lado. Claro, eu intento...
Mirade, quería decir que hai un par de palabras, creo, Marta, e quen máis? Aquí. Xia, e ti tamén? Vale. Entón, despois xa imos concluindo cada un coa idea que queira deixar en riba da mesa. Parece vos ben? Veña, pois comezamos polas intervencións do público. Marta? Ben, pois eu quería un pouco, fiando con iso que dicía Guillerme do fin desta cultura tradicional, non? Deste proceso que estamos vivindo, creo que deberíamos abrir a nosa mente a velo como que o que recollemos é o froito de moita xente moi inteligente. Quero dicir, ás veces subestimamos un pouco e pensamos que elas non pensaban ou que non sabían, pero creo que moitas veces temos que poñernos na posición de que sabían moito máis que nós e sigan sabendo, non? Pois por moitas cousas. E porque realmente esa cultura é o que nos dá a nos seguir sendo quen somos. Porque os andaluces, por exemplo, non teñen ese medo ao que pasaba antes cando cantan esas cousas que cantan, non? Non sinten como que é retrógrado, non. Sinten que sabían moito e non lles importa modificalo, porque siguen facendo flamenco. Ou siguen facendo... Non teñen medo a iso, pero sí que parten, sí que teñen esa premisa básica de que parten dunha cultura moi inteligente. E nós creo que partimos dunha xente moi inteligente. Entón, esas cantigas temos que usalas sí que sabendo, sí que reflexionando, pero tamén sabendo que somos un pouco moi sarcásticos. Tipo, humor negro, como chamamos agora, non? Que chisto un experto bárbaro. Sí que é certo que forma parte de nós. Forma parte dunha idiosincrasia, pois, moi potente. Que non debemos, creo que non debemos apagar iso. Sí, señor. Xia? Sí, eu creo que algo moi interesante tamén por poñer en riba da mesa é iso, como debemos actuar ante isto e tamén como reivindicar a necesidade tamén, sobre todo a xente que ao final, se estamos aquí, somos xente interesada na tradición e moitas de nós, pois, docentes, non? Pois, da pandeireta ou do que sexa, e da necesidade de actuar como ponte entre xente pois que non está tan achegada a esta cultura para tamén explicarlles todo eso que ten que ver coa sociedade tradicional, non? Esa tradición discursiva que se foi perdendo e que ahora fai que nós non podamos interpretar correctamente, non? Pois, para formarnos con cousas como estas, para dar unha perspectiva sobre o contido que hai detrás e separar moi ben o que é presentar e ofrecer de xeito crítico esas cantigas, tanto as boas como as malas, e facer unha pedagogía de por que creemos que podemos cantar isto, ou porque sí, ou porque non. E posteriormente tamén facer como unha anécdota chiquita que a mí fixome moita gracia, claro, reinterpretar todo isto agora, sobre todo as coplas de... Hai algunhas que falan de caer, non? Ou cousas desas. E xusto agora acordeime algo que me dixo a mí unha vez a finada de miña avoa, que me fixo moitísima gracia, e tamén para mostrar que todas estas metáforas non teñen só que ver co que se canta, sino co que se di, non? Na liupa espontánea, que me dixo, dixenlle, non, porque vou dormir na casa dos amigos, tal, non sei que. Ui, dos amigos, dixo, a ver se non vas caer e te vas levantar cunha barriga. Como así? Entón, claro, nós temos esa ruptura da tradición discursiva do falar con metáforas, porque agora estamos nunha sociedade na que podamos falar moito máis libremente de cousas. Miña nai diríame, ten cuidado, a ver se non vas quedar embarazada. Pero os que non temos a sorte, porque somos moi novos de vivir eso, de vivir o que é falar con metáforas, pois eso, temos que facer un esforzo consciente en identificalas nas coplas, porque ao final é o que pasa, a conversa que tuvo coa avoa contigo non vai estar recollida en ningún sitio, non? Vale, pois había unha palabra máis? Que vou a derivar un pouquinho, pero bueno, quería facer hincapié basicamente en dúas cousas, porque creo que estamos falando, porque acabades de dicir que arar xa non se fai, eso non é certo. Con bois. Arar segues arando. Con bois. Da igual, segues arando. O que pasa que... a copla falaba de bois e de vacas. Vale, pero se estamos falando de evolucionar un pouquiño, hai que pensar no que temos agora no presente. No presente non hai bois. Que os hai, que Mauricio Ainta ten bois en Prado da Canda e saca o carro da Franqueira.
Bueno, non son bois, agora xa son vacas. Pero o caso é que é así. Que máis Esa dá? realidade existe. Esa realidade existe, e é a donde vou. En realidad, este mundo está moi urbanizado. Entón, tedes, en xeral, unha visión moi urbanizada. Aínda segue habendo rural. Non é o máis importante, non hai... Por desgracia, estáse perdendo, por desgracia, ninguén quere ir ao campo, porque é moi jodido. E eu non fun ao campo xa tampouco, pero meus pais sí, e seguen indo. É dicir, non podemos de repente negar e dicir Galicia é urbanita, non. Cando te irades eu levo, pois aquí a Lojares ainda hai pouco arar, o sea, quero dicir, non. Sí, pero a porcentaxe... Claro que sí, antes era a maioría e agora é a minoría. Ti agora, nos hoxe en día, cando imos, por exemplo, unha foliada ou hai un serán, os xoves que ven, un tal, vai haber xente que vive eso e viveu eso. O sea, eu cando a primeira vez que vin tocar uns sachos, pasañas, para todo isto, fun cunha rapaza que o facía, do meu tempo. O sea, que era a neta de Carmela Pili Covelo. E ela decía... Nos así flipados e era... É unha rapaza que é máis nova que a min, ten menos de 50. Pero realmente a porcentaxe de público, de xente que se achega ás aulas, a porcentaxe é moitísimo máis elevada agora mesmo en xente que non sabe cal é ese tipo de traballo, sabe o que é un muiño por 4 libros, pero non sabe se treina. E o gran fai no treineare. Por aí a miña segunda, digamos, idea, que é a docencia ten un papel tan importante para poder explicar todo isto, para poder explicar as imaxes, as metáforas, a linguaxe que non empregamos maioritariamente e que eles baseaban na retranca, porque creo que é o, como decía Martiña, que é totalmente propio noso. Ese é o papelón que tedes os docentes e que, por desgracia, en moitas ocasións non se fai. Entón, por favor, e non xo digo vos, quero dicir, hai moitísima xente que eu creo que está impartindo aulas que non ten nin idea, que vai para adiante, creo aquí poño xa que debería regularse. Non, digo xo en serio. Sí, pero... Onde queres chegar? Dixe que acabe, onde queres chegar? Que é fatal todo. Era para que acabas a tua intervención, que acabas a tua intervención. O papel na docencia é moi importante e se toma un pouco igual, como que, non digo por vos, digo porque hai moita xente impartindo aulas que está creando confusións, que non aporta a información necesaria para que isto non se entenda mal. Vale, como dicía Chisco, para iso estamos aquí. Que pasa? Hai poucos traballos... Hai traballos como... Claro, hai poucos traballos como este, pero evidentemente estamos aquí todos porque estamos perfectamente concienciados da necesidade de que haxa moitos máis como estes e de que se divulguen. Sabedes que este traballo está íntegro, independentemente de que a charla vai a quedar nas canles da Gaga, está íntegro, subido en internet, nun blog que se chama Arquivos Tradicionais de Rubén Troitiño. Quero dicir que o podedes ler con calma e podedes pasar a quen que irades. Entón, isto tamén é un traballo... Como non me está mal, por certo. Que agora xa non me chamo así, pero... aí por puntualizar. Agora é Taboada Iglesias. Estaba pedido ao revés. Sí, estaba ao revés, antes non me dixe mal. Total, iso que estamos un pouco tentando traballar nese camiño as persoas que estamos aquí. Agora ben, esa autocrítica, pois mira, non sei que opinades, igual se é necesaria ou non. Como profes, digo, esa autocrítica que igual debemos de facer. Claro que é necesaria, hai que formarse máis, todos os mestres e as mestras que nos dedicamos a isto, necesitamos formarnos cada día con cousas como as que trouxo ela, por exemplo, que fai falta a literatura desta para que nos formemos. E resumindo, o que vos decía antes, hai que explicarlle ao alumnado todo o que están cantando e despois cada un é quen de quitar ou poñer. Pero sí que teñen que conocer todo, non pode quedar nada no esquecemento, vale? Pero hai que explicalo por esa cuestión de que xa non estamos nese contexto, estamos noutro, incluso o vocabulario, hai palabras que aparecen por aí que cantos anos hai que non se utilizan,
verbos. Variantes Tantas dialectais, ¿no? Antes miramos, pues, por exemplo, en truido, ¿no? Porque como se di aquí Sí. nesta zona, pues Ficen, na zona oriental, é dicir, cuestións moi interesantes que aparecen nas cantigas e que igual eles xa ni siquiera din, non? Igual din carnaval, Claro, sí. en vez de intruido, O non? verbo nocer. Mm. Canto tempo hai que non se escoita Eso está eso en de desaparición. que non te fai daño isto. Non te noce. Non te noce, non te... Claro, No escucho din pasado. ahora e dis, que me estás diciendo? Pero a través das cantigas tamén se aprende, é certo. Tamén se aprende a través das É certo. cantigas. son moi útiles as cousas hai para a recuperación da lingua. Sí. Que eso tamén sería outro apartado, pero é certo que despois de tú colles unha recollida como a de María de hoxe, sacas e transcribes e se transcribes todo, porque todo ten a súa é super interesante. Decíame a mí unha amiga a miña chamada Olga que grazas a esas grabacións pois ela pudo facer estudios de variantes dialectais e topar unha palabra zen con pecho en un sitio en Galicia. O sea, que digamos que son traballos que a posteriori son multidisciplinares porque sirven para moitas cousas, Claro. pero tamén é certo que temos oportunidade de escoller as cantigas que están en galego. Fundamental, non? Un tema que non saiu, que é moi importante, non? O sea, Claro. temos e isto non Pero claro, o que escolledes vos é o que chega a nós. Claro. Entón, Claro. non podedes seleccionar non isto non o canto, isto non o digo, isto non o fago, Claro. porque igual non está ben visto agora. Non, porque entón non chega a nós. Sí, no, Bueno. desde logo que sí. Claro. Temos que ter o noso criterio como profes tamén, non, Chisco? Sí. Debemos de ter o noso criterio e explicar cal é o noso criterio ao alumnado, non? Se nos enseñades como se toca pandeireta en Sabasáns, tiñamos que saber as coplas de Sabasáns. Sí. E normalmente faise así. Sí, normalmente faise así, Vale, pero faise así, temos sempre. que Pero como grandes docentes manipuladores, Aí estás. Manipuladores, no, fala porque cantaban en castelán. pues Home. eso. Porque recollía de... Bueno, tamén aí influen muitísimas cousas, pero outro tema. Evidentemente existe unha cuestión política, sociocultural... Sociolingüística? Exactamente, todo isto, pero tamén existe unha parte da modernización. Moitas cantigas das que atopamos as cantaba Carlos Gardel, e as escoitaban da radio. Estudié para Ladrón e conseguí la carrera, lo primero que robé fueron Tus ojos morena, eso es de Carlos Gardel. O sea que vamos a ver que moitas veces sí existe unha cuestión política, pero outra é tecnolóxica. Na Illa de Ons tiña un faro, e dende 1886, creo que é, ou non me acordo cando, tú eso, que de eso sabes tú máis, tiñan a radio máis avanzada que existía. Polo faro, e no faro facíanse as foliadas. A ver, aquí a cuestión é que todos sabemos por qué, quero dicir, podemos intuir, é un tema longo, pero podemos intuir por qué había cantares en castelán, vale, nas músicas das nosas informantes, evidentemente, canto máis antes naceran, menos cantigas en castelán había. E isto ven a raíz do que... Pero claro, agora o que nos interesa é, unha vez que sabemos o que hai, e que hai un 20 ou un 30% de cantigas que son en castelán nas aldeas, en xeral, por decir un número, que facemos, non? E aí dentro o criterio do profesorado. As propias informantes chegaron a traducilas, por exemplo, a difunta, Dios la teña na gloria, de Aurea de Alaxoso, ela transmiteulle a tanto a xente de Leilía como a xente, todos os que fomos a recoller, os cantares de Nadal xa traducidos por elas. Sí. Que eles originariamente de nenas cantábanos en castelán. E ela xa nos los deu a nos cunha versión co galego, coa variante dialectal delas, con todo. Al final son decisións conscientes, verdade? Pois empeza. Pois moi bendito. Sí, claro que sí. Pásalo a galego. Claro que sí. De todas maneiras, a certas cousas que eu tamén... mira. Claro, tú por exemplo, a historia dase ao revés. Miña nai fálame en castellano, polo que sea. A min fálame en castellano, salvo cando se cabrea. É así, non? Sí, pois tú cando querías enfatizar algo, decíalo en español. O sea, o español non só era unha invasión, era un método de énfase. O sea, toda cantiga en galego e ao final de todo dice, válgame Nuestra Señora, que eso, dito en castelán, chamoulle porco, maleducado e outras cousas en castellano, decía a cantiga. Aí ven tamén o famoso razonamento e a famosa explicación que tamén é moi interesante respecto do
bueno, de prestixiado, que era cantar en castelán, eso era ir de fino. Eu creo que é o que está por riba de todo, O sea, o cantar en castelán era cantar de fino. E... A veces había sarcasmo tamén. Non, pero quero dicir que isto está como xenérico, non? E logo, claro, expresións da igrexa, como acabas de dicir, bueno, en fin, é un tema longo, pero moi interesante, e, bueno, penso que, en xeral, estamos todos implicadas, non? Con que priorizar, polo menos, as cantigas que son en galego, e así o facemos. Sobre o anillo, o sea, de todo o estudio, por exemplo, a nos aparecen milleiros de cantigas que falan do anillo do meu dedo. Vale, aparece moito en outros volumes. Eu chegaches un pouco tarde. Sí. Entón dixen que o corpus... Nada, no, o corpus centraino só no primeiro volume do Cancioneiro. O primeiro volume fala de oficios e labores. Vale. No de rituais aparecen moito máis este tipo de cousas de anéis e tal. O que pasa que era un traballo máis breve. Por exemplo. Por exemplo, perder o anel... Perder o anel era perder o virgo. Por exemplo. É unha imaxe recurrente, verdade? Sí, bastante. Sí, aparece moito. Podo? Sí, vale, por eu tiña así dúas cousas entre todo que sacaste así un pouco para pechar. O primeiro que eu son profe de lingua galega. Entón, que tampouco pode recaer todo o peso nas profes da música do baile tradicional, porque nós temos unha parte moi importante na parte da literatura. Isto é literatura, e nós temos que traballala, temos o deber de traballala en clase. E a literatura é o que nos fai coñecer como eran as sociedades antes. Entón, a partir de nós, eles teñen que coñecer iso, e poden decidir como queren que siga a sociedade. E elas teñen que ensinar outras cousas, non teñen que ensinar realmente o que se entende dunha cantiga, senón que teñen que ensinar a tocar, a bailar, e nós temos unha parte de facerlles reflexionar, eles teñen a parte de facerlles aprender a vivir esa tradición de outra maneira. Cousa que, vou botar aquí pestes da miña profesión, e a literatura oral está completamente olvidada. Entón, a literatura popular trabállase, sí, existe a literatura popular nos libros de texto, ali un cuadriño arriba de todo, que é en letra pequena, que ve. Despois somos algunhas que traballamos moito isto. E somos as raras. O que pasa é que igual hai que darlle unha volta tamén aos currículos e hai que traballar certas cousas moitísimo máis. E xa o tema da lingua, na tradición, entran moitas cousas aquí. O tema do xénero, o tema da lingua. E outra, que, bueno, apuntei aquí dúas cousas que quería dicir. O tema da docencia e o tema de que eu comecei a miña presentación dicindo que a literatura da que falaba era unha literatura que era do pobo e que era para o pobo. Porque é unha literatura popular, non só tradicional, senón tamén popular. Entón, a literatura hoxe ten que seguir sendo popular. Esa sociedade cambia, a literatura, sí ou sí, ten que cambiar. E o que vos facedes cantando é literatura. Entón, nós aprendemos do que había, pero nós facemos hoxe outra cousa. Igual que as novelas que se publican hoxe non se publicaban no século XIX. Megan Maxwell, que fala de porno, de sexo explícito, non podía sair no século XIX, non sería explícito. E non seguimos escribindo como no século XIX. Entón, se a sociedade cambia, a literatura popular sí ou sí ten que cambiar. ¿Puedo decir unha cantiga? Sí, claro. De Vigo. Todas las mujeres tienen en el pecho 2 estrellas y un poquito más abajo la fundición de barreras. Esther Vigeses, queres decir algo máis? ¿No? Nada. Moi ben, compañeiros, compañeiras, con esta chispa aquí de chisco que non se apague nunca, por favor. Vamos rematar o coloquio. Voulle pedir a Cris que nos faga unha foto aquí aos 4 sentados. Dicirvos a todos que aproveitemos este ano no que estamos, non o ano que ven, sino o ano no que estamos, que está dedicado a nosa literatura, tradición oral dentro das cantigas e as nosas cantareiras en xeral, para, desde as nosas asociacións e, como decía o ínclito, cada un que faga o que poida, vale? Sabes o que digo, non? Cada o que poida que faga e tal, porque queda moito chollo e entón aproveitemos esta efeméride que van ser as Letras Galegas 2025 para divulgar e dinamizar toda a nosa literatura de tradición oral, reflexionar alrededor dela. É a única maneira de avanzarmos porque non hai donde botar man. Se non nos valemos nós, non hai que nos vala. Viva a nosa terra, vémonos nos cantar.